Boa tarde a todos e a todas, ao público presente, compañeiros, compañeiras e a todos os que nos ven dende as redes sociais do Concello. Convocamos este pleno extraordinario urxente para as 8:20, xusto antes da celebración do extraordinario, pois para darlle a benvida a un novo concelleiro, neste caso, pola toma de posesión de Saúl Olmo Vaqueiro. Saúl, benvido a esta sesión plenaria, benvido á Corporación do Concello. Agardo que teñas, sempre decimos o mesmo, pero é moi importante, moitos acertos, seguro que algún erro tamén, pero de todo se aprende nesta vida. Terás o noso apoio, a nosa axuda para todo aquilo que precises, porque sabemos que te inicias neste complexo pero apasionante mundo da política. No nome dos veciños e veciñas, noraboa, porque sempre é unha honra ser concelleiro, e benvido a esta sesión plenaria. Non sei se os compañeiros queren tomar a palabra ou doulla primeiro a Saúl. Saúl, primeiro ten que tomar posesión. Non sei se primeiro teño que... Eu, Saúl Olmo Vaqueiro, prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Salceda de Caselas con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como a norma fundamental do Estado. Agora sí, entendo que os compañeiros queren tomar a palabra. Portavoz do Partido Popular. Boas tardes, membros da Corporación, veciños presentes e os que nos estean vendo que o farán cando consideren. Pois nada, Saúl, benvido a este Salón de Plenos, benvido á Corporación. A verdade que seguro que che vai quedar marcado este día, como imagino que os demais, cando a primeira vez tomamos posesión. Decirche que na miña ocasión facía menos calor que hoxe. Foi no mes de novembro e, polo tanto, non había algo máis de xente porque a xente animaba a vir ao pleno daquela. Agora xa non é como antes, porque tampouco é certo que agora se transmiten en directo. Simplemente desearte sorte, que teñamos todos bo compañerismo, que vayan de que a veces hai discrepancias importantes sobre a política local, pero importante ter a boa intención de acertar, de facer propostas en positivo, e no debate e no respeto pois intentar chegar a acordos. Por lo tanto, en nome do grupo mayoritario desta corporación, en nome do Grupo Popular, darche a benvida e parabéns polo teu novo cargo público de concelleiro da Corporación de Salceda de Caselas. Portavoz do Movemento Salceda, Alex. Sí, bueno, boas tardes a todos e a todas. Neste caso coincidimos, creo que con Santi. E nada, darche a benvida, a noraboa e como se dixe ao teu compañeiro Xurxo, que, bueno, sei que ves a aportar, ves a aportar o teu granciño de area para que Salceda mellore e, bueno, desexoche que todo vaya ben. Seguramente coincidiremos en algúns aspectos, discreparemos noutros, pero, bueno, ao final penso que todos e todas estamos aquí para aportar. Tano, Venega. Pois nada, en todo caso, só desear sorte e traballo para os veciños e benvido a este grupo da corporación. Saúl, non sei se queres estrenarte e decir algunha cousa. Bueno, agradecer a todos as palabras e iso, veño a intentar aportar algo sempre en positivo. Iso, habrá certos e dos erros espero aprender e iso, con moitas ganas. Gracias. Ánimo. Pois pechamos esta convocatoria extraordinaria urxente e, se vos parece, damos comezo á convocatoria extraordinaria. O motivo era a convalidación da omisión da función de interventora na fase de adxudicación do contrato de obra de renovación do alumeado público exterior. Aproveitamos e incorporamos na parte da convocatoria, na parte resolutiva, 5 puntos. O primeiro deles, o expediente 1477-2024,
a convalidación da omisión da función da interventora na fase de adxudicación do contrato de obra de renovación do alumeado público exterior. Importante encendelo, sí. Comezamos a primeira quenda, vai defender este punto o concelleiro de Réxime Interior, Alex. Sí, bueno, nesta nova sesión, neste primeiro punto da orde do día, o que traemos aquí é, algo que nunca se truxo, que é a convalidación da omisión da función interventora. Se expliquei na comisión informativa, no momento no que se adxudicou o contrato para a renovación do alumiado público exterior, que aparte foi feito por este pleno da corporación, a interventora interina que había naquele momento estaba de baixa, polo tanto non se realizou fiscalización da adxudicación. Polo tanto, para non ter que estar levantando reparos, que teria que facelos o pleno tamén no pago de cada factura, e como as facturas son correctas e son segundo a certificación emitida tamén pola Dirección de Obra, pois traemos a convalidación desta omisión para que no futuro vaya todo máis rodado. Unha obra moi importante para a Salceda, como todos sabemos, no que se vai a renovar 2.780 luminarias, ademais dos 56 cuadros de luz e ademais de varios kilómetros de cableado, e que, esta é a primeira das facturas, a primeira de liquidacións, que cun importe total de 277.000 euros. Xa próximamente entrará a segunda certificación, unha obra que vai a bo ritmo, según os prazos iniciais de 4 meses e medio, e que sabemos que vai mellorar a calidade de vida das nosas parroquias. Quendas de palabra, Partido Popular. Ben, como xa habíamos manifestado no pleno, onde se aprobou por unanimidade desta corporación esta adxudicación de contratación, e aí están as palabras de cada un de nós, dos que intervimos en aquel pleno, e visto que nas últimas semanas, último mes, se están instalando novos báculos de luz, pois a verdade é que me reitero e me reafirmo no que dixen en aquel pleno. O certo é verdade que é unha obra moi importante, unha obra que vai estar, ou debe de durar polo menos uns 30 anos ou máis, e o certo é que, non é o primeiro veciño que me dice que esperaba, digamos, unha maior luminosidade respecto das luminarias novas, non? Nos últimos días se cambiaron os que había na serra, no Torrón, aí había xa luces LED colocadas, aproximadamente habrá 8 anos, máis menos, que se colocaran por aquel entón das primeiras, ou a primeira vez que se habían posto luces LED no noso concello, e o cambio destas últimas que se colocaron estes días é moi importante, pero a peor no sentido da claridade e da luminosidade. Non entro a valorar a parte técnica, que lógicamente descoñezo, pero sí é claro que a vista de todos os que en esa zona viven, a diferencia da luminosidade que existía hasta fai uns días a que existe a día de hoxe cas novas luminarias, é moi importante. Dito isto, nos vamos a votar a favor deste trámite, porque así o fixamos nese pleno, donde, como dixen, se adxudicou esta obra importante. É verdade que en todos os concellos, a maioría deles, vámoslo a ver nos seguintes meses e anos, que paulatinamente se vai cambiando todas as luces LED. É verdade que non todos os concellos optan pola mesma tipos de luz, de luminarias, etcétera, e por eso vemos en concellos diferentes tipos de luminosidade con respecto a outros, non? E, polo tanto, xa digo, unha obra de máis de 1 millón de euros con fondos europeos, e que, lógicamente, non podemos máis que apoiar e aprobar, independentemente de que teñamos opinións diferentes respecto do resultado da obra, como dixen e manifestei naquel pleno, o cal me reitero e me refirmo no que dixen naquela intervención. Nada máis, gracias. Partido Socialista. Entendendo que a obra xa se está realizando, evidentemente vamos estar a favor da ratificación. Non hai moito máis que decir. Benega. Ben,
no fondo só se trata de corrixir un erro que houve na tramitación do expediente, unha omisión da función interventora, é unha cuestión técnica, non vamos a entrar a discutir agora todo o proceso porque xa se discutiu. Segunda quenda? Non? Pois paso a lervos a proposta de acordo que levamos a pleno. Primeiro, convalidar a omisión da función da interventora na fase de adxudicación do contrato de obra de renovación de alumeado público exterior no Concello de Sociedade de Caselas por importe de 1.356.769,87 euros. E segundo, continuar co procedimento e co resto de actuacións que no seu caso procedan para que se corresponde se poida aprobar o recoñecemento das obrigas correspondentes por parte do órgano competente, as que estarán, en calquera caso, suxeitos á intervención previa. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao segundo punto da parte resolutiva, o expediente 1530/2024, a aprobación da modificación de crédito na modalidade de suplemento de crédito número 1/2024. Eu creo que procede dar unha súa explicación para ambos os dous puntos, aínda que se voten por separado. O terceiro, que é o expediente 1531/2024, aprobación da modificación de crédito na modalidade, neste caso, de crédito extraordinario, o número 1 do 2024. Alex, concelleiro de Facenda. A quenda nestes puntos, o ser parte económica, son de 10 minutos. Sí, bueno, neste segundo punto, bueno, xa adiantou a alcaldesa, están interrelacionados, ¿no? Por lo tanto, bueno, dime, Joaquín. Sí. Os dous puntos, tanto 2 como 3, se tedes algún problema, eu creo que están interrelacionados e a explicación económica vai ser a mesma. Alex vai a utilizar 10 minutos, se ti queres utilizar os 20 non hai ningún problema. Adiante. Sí, tranquila que non creo que fagan falta os 10 e se queres, pois 10 neste, 10 no seguinte, non hai problema, Joaquín. Bueno, como xa dixo a alcaldesa, están interrelacionados. Neste primeiro punto do que falamos é de aprobar unha modificación de crédito con modelo de suplemento de crédito, un importe de 692.968,09. No suplemento de crédito o que facemos é dotar partidas orzamentarias que xa existen, dotalas con crédito para facer fronte ás obrigas. No seguinte punto, digamos que o mesmo, pero é crédito extraordinario, e neste caso o que facemos é crear partidas novas para facer fronte tamén a estas obrigas. No caso do suplemento de crédito falamos de 692.968,09 euros e no caso do crédito extraordinario de 339.390,78. Así fai un total de 1.032.358,87 euros. E o modo de financiamento deste suplemento de crédito e deste crédito extraordinario é a cargo do remanente líquido de tesorería. Como se viu na presentación da conta xeral, contamos cun remanente líquido de tesorería positivo de casi 1.400.000 euros, 1.395.000, e generado polo propio Concello, son, digamos que, fondos propios. Polo tanto, o que facemos con estes dos puntos é incorporar ese remanente ao orzamento municipal. Engadir que, precisamente, este ano podemos incorporar este remanente orzamento. Todo indica que o ano que ven xa non se poderá facer pola modificación das regras fiscais, onde que, bueno, onte ainda houve modificacións por parte do Estado a nivel económico. E pouco máis, non? Ao final, un diñeiro que é do Concello, incorporalo ao orzamento para facer fronte a estas obrigas pendientes. Se tedes calquera dúbida do proceso, estarei encantado en respostar. Primeira quenda, Partido Popular. Incluir tamén, engadir que, bueno, sí que na comisión informativa se nos pediu se podíamos incluir as facturas, e na que isto non é un expediente, non son expedientes nos que se fale de facturas, sino que se fala de partidas orzamentarias. As facturas están engadidas no expediente, como supoño que miraríades, e, bueno, insisto, calquera dúbida, aquí estamos. Adiante, Joaquín.
Ben, boas tardes a todos e a todas, tanto aos veciños presentes como os que nos siguen a través da canle de YouTube. Ben, pois estamos ante un expediente que, bueno, sí, é verdad que ten bastante relación co punto a seguir e que nos dice claramente, pois, a nefasta xestión económica por parte do orzamento por parte do goberno municipal. É certo que a lei permite aplicar tanto o suplemento como o crédito extraordinario, aplicarlo sobre o remanente de tesorería, pero tamén non é menos certo que a lei tamén permite minorar partidas de gasto. E eso non se está facendo aquí neste caso. O remanente de tesorería é positivo, porque, como ben sabe o goberno, e como ben está posto na página web do Concello, que está a exposición pública, a liquidación do orzamento 2023, aí non se está aplicando a conta 413, que son obligacións sin reconocer, que quedaron pendientes do 2023, en este caso por 1.851.000 euros. Que se eso hubiéramos aplicado no remanente de tesorería, pois xa sería negativo e menos 500.000 euros. Ben, antes de continuar ca exposición, sí que nos chama a atención na relación de facturas, relación non facturas, que é moi distinto. É certo que a relación que se nos incorporou ao expediente mellora bastante na que había inicialmente, pero nos pedimos, está pedido por registro, e insistiremos nelo, que queremos que se nos aporte as facturas, que temos dereito a elo. Ou se fan 5 días, a partir do venres, insistiremos, é silencio positivo, se nos teñen que facilitar as facturas. Pois, como decía, quería que nos aclararan por que, tanto no suplemento de crédito como no crédito extraordinario, pois na relación de facturas que en principio está previsto que se vai aplicar tanto este suplemento como crédito extraordinario, por que as do 2023 están sin conformidade e a do 2024 si teñen a conformidade. Entón, sí que nos gustaría que nos aclararan esa circunstancia. Respecto ao 2024, as facturas sobre as cuales se pretende aplicar este suplemento, xa explicarei despois por que se pretende aplicar, por que o que se pretende, pois son, en principios, as facturas que entraron en registro desde xaneiro ao mes de abril. E máis, é curioso que as partidas que no mes de febreiro deste ano xa se lle agotara o crédito, xa non había cartos nesa partida. Me poño un exemplo, porque son as primeiras, na relación as primeiras que hai, pois, para pagar a reparación dos vehículos da Policía Local, ou o mesmo combustible da Policía Local, ou o mesmo produto de limpieza que se compraron no mes de xaneiro, e resulta que xa non temos partida para pagar esas facturas. E despois tamén se pretende aplicar sobre facturas que se deixaron de pagar parte do ano 2023, desde outubro a decembro, por importe de aproximadamente 338.000 euros, que é de gasto corriente, que estas facturas pois tendrán que vir, lóxicamente, do novo a pleno. Porque cabe recordar que aquí o que se pretende aprobar é a ampliación das partidas, non reconocer esas facturas sobre as quais se pretende aplicar esa ampliación. E digo de se pretende aplicar as facturas sobre esa ampliación porque xa sabemos ben de sobra como se gasta o goberno en relación á prelación do orden do pago. E non o dicimos nós solo, tamén o dicen nos numerosos informes de intervención. É curioso tamén, porque aquí se vai aplicar sobre facturas de xaneiro a abril, pero a pregunta é moi sinxela: que pasa co resto do ano? De maio a diciembre, sobre estas facturas que son de gasto corrente. E lembrar que para gasto corrente temos aproximadamente no orzamento 2.700.000 euros, que máis ou menos, se facemos unha media, implica 225.000 euros ao mes,
o que implica que de maio a diciembre para gasto corriente van a facer falta aproximadamente 1.800.000 euros. ¿Dónde vamos a quitar? Se a pregunta. Porque de remanente de tesorería, aplicado isto, pois xa nos van a quedar aproximadamente 300.000. Vamos a facer falta 1,5 millóns. ¿Dónde vamos a quitar? Se non pretenden, porque eu creo que sería un xesto que dixeran, minorar a partida de publicidade, propaganda e gastos protocolarios de 125.000 euros que se gastaron o ano pasado, 125.000 euros, que calquer veciño pode comprobar se entra na página do Concello, que está posta ali a liquidación, e se suman todas as partidas, pois verán que lle dan ese resultado. O noso grupo non se nega a pagar aos proveedores, como xa dixemos un montón de veces, que na maioría dos casos foron engañados, outros non, por menos, outros non. E outros, pois, xa non queren nin traballar para o Concello. Se facemos un pequeno recordatorio de proveedores que traballaban para o Concello, pois, fai 8 anos para cá, pois verán que moitos si existen, os proveedores si existen, pero non queren traballar para o Concello porque saben da situación económica que padecen. Insisto, non estamos en contra para os proveedores, estamos en contra da xestión do orzamento por parte do goberno municipal. E o argumento é moi fácil, basta con ver os informes de intervención municipal e que están clarísimos. E eu vou poñer 5 carencias ou circunstancias que refleja os informes. Carencia de contratos, fraccionamento de gastos, facturas, se fraccionan traballos en diversas facturas para considerar os contratos menores, polo tanto, adxudicación a dedo. Desordenada e pouca escrupulosa xestión orzamentaria, retención de crédito para obras ou reparación de certa cuantía, realización de gastos sin consignación orzamentaria, gastos que nacen, por tanto, adoecidos dun vicio de nulidade e que poden ser constitutivos de incurrir en responsabilidade contable. Eso dice intervención. Tamén lo decimos nós, porque estamos vendo de intervención. Pero se ustedes van aos numerosos informes económicos de intervención, pues verán que todos pon prácticamente o mismo. E como decía antes, se sigue sin respetar a prelación de orden de pago. Ahora mismo non podemos asegurar, se se vai a aprobar este suplemento do crédito extraordinario, que se vai a destinar a pagar esas facturas. Porque, insisto, que vais a aprobar ou non ampliación ou reconocer crédito a partidas que non... consignar crédito a partidas que non existen. Por lo tanto, poden ir para estas facturas que se nos trae aquí, relación, perdón, ou non. Vou dar, irnos ahora ao que é o crédito extraordinario. Entrando no crédito extraordinario, pois, bueno, pois é unha mostra máis da planificación nefasta deste económico por parte do Concello. No crédito extraordinario, pois, son partidas que non existen, nin existían no ano 2023, porque non houve orzamento, pese ao goberno ser maioría absoluta, e menos ainda no ano 2024. Pois destes 339.000 de crédito extraordinario, pois para a inversión van un 73,6%, o sea, 249.830 euros, que corresponden, ou se pretende aplicar, sobre facturas de marzo a diciembre, que tendrán que vir a pleno novamente para reconocelas. O sea, hai facturas incluso que levan 16 meses sin cobrar. E o curioso, non é que sea curioso, porque é o que está ocorrendo cada 4 anos, que a maioría das facturas pois, son de marzo, abril, maio, xunio, neste caso 23. Curioso porque o último domingo de maio houve eleccións municipales. É curioso, o grosso do gasto está aí. Como dicía, algunhas facturas 16 meses sin pagar. Por tanto, como os hemos dito xa varias veces, se sigue traballando, sobre todo, nas partidas de inversión a base de ocurrencia, porque non hai ninguna planificación
sobre as obras que se pretenden acometer para mellorar o noso concello e se traballa a base de ocurrencias. O argumento de por que o noso voto vai ser en contra, pois é, como acabo de decir, o mesmo que dixemos para os suplementos, polas reiteracións constantes que fai intervención. E vou dar outro dato que ben non guarda moita relación, fago os 20 seguidos ou menos. Está. Outro dato, se ben non guarda moita relación con este punto, pero si é un dato económico, e é un informe de morosidade do primer trimestre de 2024. No informe de morosidade, a verdade que ten unhas cuantas líneas moi interesantes. Primeiro dice: no primer trimestre do exercicio 2024 pagáronse dentro do período legal de pago, un mes, 4 facturas, 4, por importe de 32.947,83 euros, o sea, máis medias facturas de 8.000 euros. 4. E fora do período legal, 1.408 facturas por importe de 1.350.297 euros. Perdonad porque me están vendo que estou sudando un pouco, pero que aquí fai moito calor. Pablo, pon ao máximo, Continuo co informe de morosidade. Ao final do primer trimestre quedan pendientes de pago dentro de plazo dun mes 281 facturas por importe de 362.089,69, atopándose fora de plazo 1.054 facturas por cuantía de 1.125.391,10 euros, das que poderán ser reclamadas os intereses de demora. Concluyo o informe. Neste caso, e para este o período medio de pago das operacións pagadas este trimestre é de 221,13 días, o sea, período medio de pago 7 meses e medio. Este é un dato importante que hai que ter en conta tamén, nos diz claramente a situación económica do noso concello. E vou rematando xa esta primeira intervención, pero quería primeiro dar 4 datos. Isto vai destinado ao bloque e tanto ao Partido Socialista. E me refiro ao acordo de apoio á investidura que ustedes firmaron. E vou ler parte dese acordo na segunda, vou a chamar condición, porque así son condicións. Na segunda condición, punto 2, firmaron vostedes: transparencia na execución e absoluto cumplimento da legislación de contratación. Isto nada de nada. Saben perfectamente, como sabemos todos, que un cumplimento da lei de contratos é reiterado. 2.3. Compromiso de eliminación de todo gasto impropio. Exemplo, publicidade, axudas, subvencións e entidades externas, etc. etc. De publicidade, polo menos, nada de nada. Polo menos é máis, se incrementou. Segunda, punto 4. Limitación das cuantías de contratación directas. No caso de obras, hasta 10.000 euros e de servicios ata 5.000 euros. Sempre que sexa posible e previo consenso da súa necesidade, poderás exceder as limitacións sinaladas. Aquí hai facturas, ou se pretende aplicar sobre as facturas, que son máis de 10.000 euros, bastante máis. Hai unhas cuantas. Segunda, punto 5. Compromiso de informar trimestralmente do grau de execución orzamentaria a través dun informe de intervención, no que dé conta de execución orzamentaria e da cuantía dos créditos restantes, así como do volumen de gastos e contratos realizados. Eu creo que isto non o teñen nin vostedes, nin tampouco temos nós, este compromiso de informar. Ben, eu recollo as palabras que nos dixeron fai 2 plenos, que podíamos esperar sentados a esperar por vostedes. Pero mire, a nós, vale, podemos esperar sentados, pero os prejudicados son os veciños e as veciñas, non só nós, os veciños e as veciñas. Ustedes verán, na súa man están.
Teño aquí anotado outro detalle para que ustedes vexan como o goberno municipal se las tiene con vostedes. Teño aquí anotado, vai facer un mes, señor Salustiano. Dentro do mes fai un ano. Se aprobou neste pleno unha moción que vostede presentou para instar a modificar o reglamento da organización municipal, ROM. Dentro do mes fai un ano. Eu non sei se usted ten unha información máis que nós, pero creo que nada de nada. Vostede sí que pode esperar sentado por eso. Xa lhe digo eu, vai ter que esperar moito. Ben, gracias, alcaldesa. En principio, nesta primeira intervención, nada máis. Insisto que a primeira intervención tiña que ser de 10 minutos e consumiu casi 16, o sea que ellos vou a descontar da segunda intervención. Partido Socialista? Ben. Bueno, creo que me vai levar máis tempo, que somos os novatos da clase, non temos tanta información, irémonos poñendo día. Bueno, analizado o listado de facturas visto, a petición do Grupo Popular, todo hai que dicilo. Vale, máis que nada temos varias preguntas, bueno, algunha pregunta, algunhas coincidentes coa do Partido Popular. Si realmente se está facendo fraccionamento de contratos e adxudicacións a dedo. E logo, sobre todo, si quedan moitas facturas atrasadas, si realmente existe unha prelación no pago e se están pagando as máis atrasadas ou se deixan outras para atrás e se están pagando as que o goberno considere oportuno. Polo demais, o que nos chama a atención, cantidade de facturas pequenas, sobre todo de autónomos e pequenas empresas locais, que supoño que para este tipo de negocios e de empresas moitas veces o de agardar o pago, sea da administración pública ou sea de calquera outro cliente, pois sei por experiencia propia que é bastante duro. Por iso, sobre todo, solicitamos, como xa fixeron as compañeiras que estaban antes, que un menor retraso nos pagos, sobre todo cando se fai a todo o mundo, pero sobre todo a quen máis o sinte no día a día. Por agora. Grupo Mixto, BNG. Ben, eu vou empezar pola propaganda. A propaganda que aparece efectivamente na página oficial do Concello, no que se lle di a ciudadanía que hai remanentes porque hai aforro económico. Vénselle dicindo iso, debiéselle explicar algo máis á ciudadanía porque hai remanentes. Porque hai remanentes. En todo caso, a nós parecenos que se houbera unha vontade de aforrar, hoxe non estaríamos aquí 2 plenos extraordinarios, cando dentro dun mes temos un pleno ordinario. Non acabo de entender a presa de convocar 2 plenos para hoxe, sabendo que iso ten un custe para este Concello, para as arcas deste Concello. Poden renunciar a cobralo. Poden renunciar a cobralo. Señora Castiñeira, sexa seria. Imaginamos que a xente, os fornecedores de servicios que levan 7, 8, 10 meses agardando para cobrar, podían agardar un mes máis. Racionalizar as xuntanzas municipais onde se lle paga ás persoas que asistimos, eu creo que sería unha mostra de algo. De momento non hai. Tampouco hai, efectivamente, esa explicación de por que hai remanentes. Hai remanentes porque son partidas que non se gastan porque estamos con un orzamento que leva 2 anos totalmente desfasado e hai partidas que non se gastan, pero tal vez a cousa sexa adrede para ter logo partidas, para traer aquí, cartos para traer aquí, para pagar partidas que non están orzamentadas. E seguramente é máis o segundo que outra cousa, non? Mire, os informes de intervención casi sempre son bastante contundentes en certas materias. E aquí, nas conclusións, non me vou máis atrás, eu vou ler un par de parágrafos que di: compre corrixir estas deficiencias cunha correcta previsión orzamentaria, cunha correcta execución do orzamento de conformidade co crédito asinado a cada partida e coa normativa contractual.
A modificación proposta afectará negativamente a estabilidade orzamentaria e a regra de gasto. Advírtese da importancia do cumprimento do objetivo de estabilidade orzamentaria na fase de liquidación do orzamento, xa falan do 24. O risco de incumprimento aumentaría se o volume de facturas realizadas sen consignación orzamentaria segue en aumento. Deben de adoptarse medidas que deberían vir dadas pola parte do gasto como dos ingresos. Bueno, eu teño que recoñecer que por situacións persoais non puden botar unha vistada máis pormenorizada ás facturas, pero este recurso que trae o Goberno Municipal aquí é de vello como o ano pasado, vai seguir sendo de vello en próximos plenos que se nos traen novas partidas, e a cuestión é, este Goberno local pensa por algún trazo de novos orzamentos a disposición da corporación ou, cando menos, a disposición dos que din por aí que estamos con vostede, que nos apoiamos a súa investidura. Porque o desfase que hai no orzamento é evidente. É dicir, que hai aquí agora 1 millón de euros, xa non é o primeiro, non é a primeira partida, que se descolocan dun lado para pagar no outro, porque efectivamente non se gastan dun lado, porque non ten sentido, e fan falta no outro, porque se está gastando onde non hai partida. A cuestión do fondo é, pensan dar un paso adiante e facer algunha proposta de orzamentos ou algún borrador de orzamentos máis alá das ideas que se nos trouxeron a última vez que houve contactos de que pasa coas tasas e cos impostos. Hai algunha previsión de que se nos diga si realmente cara ao 25 podemos pensar en discutir, canto menos en discutir, algunha base de orzamentos para empezar a cortar esta situación? É algo que nos gustaría saberlo. Arrancamos ca segunda quenda, nesta ocasión é de 5 minutos. Movimentos sociedades. Sí, bueno, empezo por de máis curto máis longo. Respecto do compañero do PSOE, sí, a prelación vaise continuando, pero bueno, cando quedan partidas sin crédito, pois síguese pagando pois o resto de partidas que teñen crédito, e non esperando adotar esas partidas de crédito como por exemplo están facendo ahora, non? Creemos que é mellor pagalo primeiro o que ten crédito e non esperar a suplementar partidas, pero evidentemente sí que se sigue a prelación. E respecto do grupo mixto, bueno, como lle dixo a alcaldesa, está no seu haber renunciar ao cobro da asignación deste pleno, como por exemplo suele facer. Sí que me gustaría, Xosé Manuel, un poquinho de respeto. Xa te botaba de menos no pleno anterior, Xosé Manuel. Como sí que hai que recoñecer que o Partido Popular suele facer habitualmente cando se fai este tipo de dous plenos seguidos, non? Penso que por favor. Non debes interrumpir, senón xa sabes que tes que irte da sala. Sinto chamarte unha vez tras outra atención, pero que eres no, tes que agardar respeto institucional, estás nun salón plenario, Xosé Manuel. E se algo non che gusta, tes que retirarte da sesión plenaria. Eu sí que lle pediría ao público que acudan con respeto e que non estean pois facendo comentarios, sobre todo, irrespetuosos. Continuo. Bueno, como ben decía, si chegou a acta para que un concelleiro do Partido Socialista poida tomar posesión, non sei por que non se pode facer iso e esperar. E insisto, a verdade é que nese sentido sí que hai que darlles parabéns ao Partido Popular, porque normalmente sempre, cando hai unha situación así, sempre renuncian a esa asignación. Bueno, o remanente non só se xenera pois con partidas que non se gastan, sino que tamén pois por aumento da recaudación. Sí que é certo que temos un orzamento, bueno, ti dices desfasado, digo, prorrogado 2022, os tempos cambiaron un pouquiño de 2022 a 2024, sobre todo a nivel da inflación e dos precios de mercado, como todos podemos saber, pois, na nosa economía doméstica e familiar, pois o mismo pasa no concello. E sí, xa estamos traballando nuns novos orzamentos ou polo menos nunhas novas liñas estratégicas do orzamento, pero bueno, como ben sabes, aparte xa se che dixo, non sei se a veces tes amnesia selectiva, a veces, bueno, cando
cando o de fronte, pois, bueno, facilita as conversas, pois avanzase máis rápido que cando non, non? Respecto de Joaquín, bueno, como sempre Joaquín ven aquí cando hai aspectos económicos a dar unha masterclass que solo entende el, no? Mezclando churras e merinas e bueno, e falando de todo, menos do punto no que estamos do que estamos falando, no? Se aproveitou para falar de REC, se aproveitou para falar de publicidade e propaganda, como non, e o tema estrella de Joaquín, eu creo que nos non sei cantos anos levas aquí de concelleiro, na posición de levar 16 ou 17. Eu creo que o de publicidade e propaganda debe ser a partida do orzamento da que máis falache sempre, no? E evidentemente sempre ocultas que a partida na que, por exemplo, se lle dan axudas aos nosos deportistas, no? Bueno, como digo, estás mezclando churras con merinas, dicindo que hai facturas que teñen conformidade, outras que non. Todas as facturas teñen conformidade, as facturas do ano pasado tamén, as da conta 413 tamén, e evidentemente as de outro ano, como ben dixeche, si se dota da partida orzamentaria de crédito, pues, traeránse a este pleno para aprobar. Pouco máis, no? Ao final estás enganando, estás intentando, bueno, non aburrir un pouco a xente, pois para que ao final con datos para que non entendan o que se dice, e é un pouco diferente o que intentamos estar facendo dentro do goberno. Podemos utilizar o remanente, temos un remanente de 1.400.000 euros, e dentro do goberno o que facemos é buscar solucións para poder pagarlle ás empresas e as pequenas autónomas que fan servicios e obras para o Concello, non? Dentro do goberno buscamos solucións e dentro do PP, pues, bueno, como sempre, atrancos nas rodas, intentar afogar a situación do Concello simplemente para o seu propio beneficio. Porque sí que é curioso unha frase que dixeche, aparte foi a final de todo, no? Que dixeche que os perxudicados son os veciños, no? Bueno, pues neste caso, a actitude do Partido Popular de Salceda o único que fai é que os perxudicados realmente sean eses veciños autónomos, esas veciñas autónomas e esas pequenas empresas de Salceda que traballan para Salceda. Por lo tanto, non busquen o beneficio personal e busquen o beneficio para o seu grupo político, non sei que pretenden, e aporten en positivo, como decíamos ao principio do compañero Saúl, decían que seguramente, sí, remato xa, decían que posiblemente veña a aportar en positivo, non? Pois eu pídolle que por unha vez o Partido Popular aporte en positivo de cara á veciñanza de Salceda. Antes de seguir ca segunda quenda de intervencións, por aclarar, e xa o dixen na comisión informativa, señor Tano non debeu facerme moito caso. O requerimento, ambos os dous, do Ágora, da Deputación, chegaron con data 27/6. Había 2 meses para a resposta. O vindeiro pleno extraordinario é o 29 de agosto, polo tanto non chegaríamos en prazo. E ademais diso, evidentemente, o mellor a usted non lle parece suficientemente urxente pagarlle os proveedores e as empresas do noso concello e de outros concellos que prestan servicios. Igual para usted non é importante, para nós sí, tanto pagar as facturas que vamos a facelo con este remanente como a da obra do cambio de luminarias, que foi o primeiro punto que aprobamos. Si ese non é motivo máis que suficiente e se non está xustificado que despois de un período amplio exista un extraordinario urxente para que un compañeiro tome posesión precisamente nesta sesión plenaria, dígame vostede, o lóxico eu creo que sería, xa non se fixo no caso de Xurxo, renunciar ao cobro do primeiro dos plenos, pero non vou ser eu quen teñan que decirlles o que deben facer. Aclarado porque a convocatoria desta sesión primeiro urxente e logo extraordinaria. Segunda quenda, Partido Popular. Cinco minutos, non, alcaldesa? Ten 5 minutos, pero lembre que se quere volver a reincidir no seguinte punto, debería restarlle os 5 que gastou no primeiro, porque fixo 15 minutos. Creo que 5 van chegar. Debería. Adiante. Senón tamén, como está generoso últimamente con nós, seguramente que me vai ampliar un par de minutos máis. Pero a mí non fai falta, non se preocupe. Teña en conta que o último pleno non funcionaba. Porque agora está falando vostede, pare o tempo. Teña en conta que no pleno anterior non funcionaba o cronómetro, non se lembra? E creo que foi máis breve que esta vez. Veña, adiante. Ben, señor Sabustiano, ainda por encima a alcaldesa atacalle.
No, é unha explicación, non minta, Joaquín. Usted foi o socio de investidura e ainda así lle ataca. Moi bueno. Bueno, xa conocemos. Señor Alejandro, eu non sei a que se refere cando mezclo, dice usted que mezclo churras con medinas, non sei en donde. Dígame usted en que parte mezclen churras con medinas, como usted me dice. Mira, a publicidade e a propaganda só vamos dito por activa e por pasiva. Non pretendemos eliminar esa partida, nin publicidade e propaganda, nin actos protocolarios. Isto non é a pretensión nosa. Nin é a pretensión nosa non subvencionar a deportistas. Todo o contrario, xa aquí máis dunha vez propusemos que se elaborara un reglamento para axudar aos deportistas, sobre todo aos deportes minoritarios, que temos grandes deportistas con grandes logros aquí en Salceda, e a axuda que se dá é paupérrima, por non dicir outra cousa. Elaboran ustedes un reglamento como nós propusemos no seu día, e estou por seguro que vamos chegar a un acordo. Queda encima da mesa, por enésima vez, para que non o volva a repetir. Os das facturas con conformidade non me aclarou porque unhas si teñen conformidade ou non. Eso ven no último listado que ustedes nos pasaron, tanto o suplemento de crédito como o de crédito extraordinario. Me imagino que sería usted quen subiría este listado de Excel. Vemos que unhas teñen fecha, está en castelán, espero que non lle moleste, teñen fecha de conformidade, a do 2023 non teñen, e a 2024 teñen. Iso pon no listado. Isto non é mezclar churras con medinas, está no listado. Eu contaba que nos pudera dar unha explicación por que teñen conformidade unha e outra non. E de ser, dicen que estou engañando, pero non sei a quen, que foi donde mintín eu aquí, porque se estou engañando, porque diría unha mentira. Gustaríame saber en donde. Se queren intervir despois, se a cada vez se nos dá outro turno pequeniño, gustaría que nos aclarara onde estou engañando eu aos veciños. Os autónomos e os autónomos son os perjudicados. Claro que sí, da nefasta gestión súa, entre outras cousas. Tendrá que aclararnos un día por que traballos o mellor feitos no mes de xulio se dice ás empresas facture o moste para o ano seguinte. Sí. E outras cousas... Ten probas do que dice? E outras cousas que diremos... Ten probas do que dice, que son acusacións moi graves, e creo que quedan recollidas en acta. Ten probas do que dice? Sí. Pois presénteas, por favor, presénteas. Bueno, pois non se preocupe. Presénteas. Quere que lle presente por papel? Presénteas. Presente por papel? Non faga acusacións... Ou quere que lle trae aquí os proveedores? Non faga acusacións sin ter probas. E usted como sabe que non teño probas? Presentes, Joaquín, xa estaríamos nos xulgados que vos coñecemos. Xa lle traeremos os proveedores, non se preocupe. Por último, para rematar, señor Alejandro, decía usted que nunca aportamos nada. Eu me pregunto, chamounos vostede alguna vez para elaborar o orzamento? Alguna vez nos chamou? E que os orzamentos aquí, hasta o ano 2022, a nós nunca nos chamaron. E despois, por que votamos sempre en contra? Pero ao final era un copia e pega. Hasta hubo un ano que viña a memoria do ano 2016 ou 2017. Un copia e pega. As partidas eran un copia e pega. Pero con a nós nunca nadie dixo propor algo. Nunca. Por tanto, que é o que vamos a aportar? Gracias, alcaldesa. Sobroulle hasta tempo, fíxese. Partido Socialista, adiante. Bueno, pues nada, esperando que sea entón correcto o tema de que non quedan facturas máis para atrás, e que a partir de agora se teña un pouco máis en conta sobre todo os pequenos negocios do Concello, pois pouco máis que dicir. Grupo Mixto, Benega. Só un apunte sobre as palabras da señora Castiñeira sobre a urxencia de que os fornecedores cobren. Nós non estamos en contra, por suposto, estamos a favor de que a xente que traballa facture e cobre. Non nos fale de urxencias neste sentido, porque no mes de febreiro trouxeros aquí facturas de marzo do ano pasado.
e agora traense facturas de outubro do ano pasado. Estamos no mes de xullo 24. Entonces, cando fale de urxencias, fale de outras urxencias, pero non desta, que non o teñen en conta. Moi ben. Alex? Sí, bueno, un par de pinceladas para rematar, insistir no que se dixo a señora alcaldesa. Joaquín, si ten probas, amóseas. Non vale iso de acusar. É moi fácil acusar así en soltar a bomba e ala. No, vamos a ser serios e se teñen algo que acusarnos, fágano de verdade. E o que me comenta da conformidade, bueno, é un aspecto, o listado sácase do programa de contabilidade, xusto do ano contable 2024, e como son facturas, como ben dixeche, do ano 2023, non figura a data nese Excel, porque a data de conformidade é do ano 2023. Todas as facturas se conforman mensualmente, haya crédito ou non haya crédito, todos os concelleiros e concelleiras asinamos as facturas, damoslle conformidade. Polo tanto, sí, o único que iso é un aspecto técnico do programa, que cando se fai cando se exporta a listaxe, pois, bueno, sale así en blanco esa columna. E bueno, de que mezclacho as medidas, sí, porque non decía, porque evidentemente falache de todo menos do punto. E simplemente por aclarar e por recordar, penso que por sorte dentro do ano 2007 xa non hai ningunha factura no caixón, sino que todas as facturas entran por rexistro e polo tanto non hai ningunha factura atrasada destas relacións. Pois antes de dar paso á lectura do... Ele foi quen fixo a exposición, ten quenda de peche. Si son 10 minutos cada un, son 10, 5, 3. Efectivamente. Quere intervir outra vez? Sobraron os anteriores e agora quere 3? Pois veña, déalle cos 3 minutos. Habrá que contestarlle. Digo, mire, non mentimos. O listado que usted nos pasou, pongo que pon. As facturas de 23, ahora venos con un erro informativo. As facturas de 23, fecha de conformidade en blanco. As facturas de 24, sí, hai numerosas datas. Pero de 23 non. Non nos estamos metindo, é o listado que usted nos pasou. Ora, se usted non sabe o que nos pasou, ese é outro tema. Mire, non me contestou na primeira intervención, si que lle fixe mención como se vai a pagar o gasto corrente de maio a decembro, aproximadamente 1.800.000 euros. Sabemos que queda de remanente, que aplicarán no momento dado, o mismo que están facendo ahora, eses aproximadamente 300.000 euros que quedan, farán outro suplemento de crédito, me imagino, pero son 300.000 euros. Ou aproximadamente 1.500 que nos farían falta, de onde vamos a quitalos? 1.500.000, de onde vamos a quitalo? Non nos contestou a eso. Ou habrá que reconoceros po ano mellor. Eu casi iría con toda a probabilidade que po ano, nestas datas ou antes, non se sabe. Porque aquí ainda falta por vir un reconocimiento extrajudicial do ano pasado. Estamos ao mes de xullo, a mellor por estes datos, pois estaremos o mismo que esas facturas que van a quedar sin pagar deste ano 2023. Si pode, me gostaría que me contestara. Gracias, alcaldesa, sabe que non cumplín co tempo. Queredes usar tanto Benega como Pessoa a terceira quenda? Non? Pois antes de pasar a dar lectura ao acordo, eu sí que me gustaría o Partido Popular, sobre todo o concelleiro Joaquín, que é un maestro en soltar cousas así ao chou, sin probas e sin facer ningún tipo de proposta. Decía o meu compañeiro Alex, é reiterado que cada vez que se fale de diñeiro, aínda que sea dun aspecto tan positivo como este, que é dispor de máis de 1.300.000 euros para pagar facturas, elle busque a parte negativa, non? É inevitable. E que fale sobre todo dos gastos de publicidade e propaganda. Eu sí que vou a retar a que faga unha proposta e decirme que eliminaría desa partida, si eliminaría os patrocinios deportivos, si eliminaría os convenios cos medios de comunicación,
quero que me diga que eliminaría, porque chega esta sesión plenaria e solta sempre o mesmo, queda moi populista iso de falar de publicidade e propaganda, como se fora todo unha cuestión de autobombo, e non do que estou falando. Reto a que faga unha proposta, igual que o reto a que diga nesta sesión plenaria que empresas deixaron de traballar co Concello. Reto a iso. Non vale chegar aquí e dicilo. Non faga así, señor Santiago Dávila. Diga cales. Cando teñan probas, cando teñan datos, apórtenos. Non veñan aquí vendendo fume. E eu sei que é moi difícil, pero moi difícil de argumentar o seu voto en contra nunha situación como esta. Cando hai cartos, cando o que se trae é a situación de unha boa xestión, de un aforro, e que agora permite pagar os proveedores que realizaron os seus traballos. É moi difícil argumentar o voto en contra, verdade? Pero, bueno, vostedes xa sabemos que o non polo non, e estou segura de que os veciños e veciñas e as empresas tomarán boa nota. Paso a ler a proposta deste segundo punto, a aprobación da modificación de crédito na modalidade de suplemento, o número 1/2024, e a proposta é a seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito 1/2024 na modalidade de suplemento de crédito por importe global de 692.968,09 euros, financiado con remanente líquido de tesourería. Esta modificación afectará as partidas de gasto de acordo co que se detalla no anexo 1 do suplemento de crédito 1/2024 anexado ao expediente. E segundo, ordear a publicación no boletín da provincia de Pontevedra a efectos do cumprimento do trámite de exposición pública no prazo de 15 días hábiles, durante os cales os interesados e interesadas poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se tiveran presentado reclamacións, no caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. E terceiro, unha vez que este acordo teña carácter definitivo, enviar unha copia do expediente á Comunidade Autónoma e á Administración de Estado, así como publicar no Boletín Oficial da Provincia, tabuleiro de edictos e portal de transparencia. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Repetimos? Sai adiante que a abstención do BNG. Por lo tanto, queda aprobado este punto. Non sei se Joaquín quere entrar no debate do punto número 3, eu creo que o damos por debatido, pero doulle esa oportunidade. Quere facelo? O expediente 1531/2024, aprobación da modalidade de crédito na modalidade de crédito extraordinario. Viñemos falando no punto anterior, pero estou segura de que vai a utilizar esta quenda para falar de todo menos disto. Bueno, como xa adiantei no anterior punto, neste punto está relacionado co anterior, e se trata de facer un crédito extraordinario, no, de orzamento de crédito extraordinario. Con isto falamos de crear novas partidas por importe de 339.390,78 euros. E pues, a forma de financiamento deste crédito extraordinario será a través do remanente líquido de tesourería. Quenda de Partido Popular, Joaquín. Simplemente reiterarme no que dixemos antes, o argumento do noso posición voto en contra. Só dixemos polo tema polo que ven así recollido nos informes de intervención, máis claro agua, e nada, estas facturas que se van aquí ahora, como dixen antes, que se vai é a xenerar crédito, dotar de crédito unhas partidas, por tanto, crear unhas partidas, e estas facturas vendrán a pleno, para que reconocelas en pleno, e seguramente que tendremos outra oportunidade máis para falar deste tema. Partido Socialista, queres usar a túa quenda? Venega. Pasamos pois a ler a proposta, e a proposta di o seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito 1/2024 na modalidade de crédito extraordinario por importe de 339.390,78
390,78 euros, financiado con remanente líquido de tesourería. Esta modificación afectará as partidas de gastos de acordo co que se detalla no anexo 1 de crédito extraordinario 1/2024, anexado o expediente. Segundo, igual que no punto anterior, ordenar a publicación no boletín oficial da provincia con unha quenda de 15 días. E terceiro, unha vez este acordo teña carácter definitivo, enviar a copia do expediente á Comunidade Autónoma e a Administración do Estado, así como publicar no boletín oficial da provincia, tabuleiro de ditos e o portal de transparencia. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Sai adiante esta aprobación de crédito, que aclaro, da palabra crédito non é que o Concello solicite un crédito, sino que vai a dotar as partidas de maior crédito, porque a veces se confunden estes términos. Contentos porque por fin dispomos deste crédito para pagarlle os traballos realizados polas empresas que traballan para o Concello. Pasamos ao punto número 4, relacionado tamén con número 5 e do que falamos antes. Teñen que ver ca aprobación do proxecto de obra de refundido, proxecto básico de execución da obra de mobilidade amable e recuperación do espazo público. O primeiro punto no 4 a Rúa Coruña e o segundo na Rúa Victoriano Pérez Vidal. Doulle a palabra ao compañeiro Marcos Troncoso, concelleiro de Mobilidade. Ben, boas tardes a todos os compañeiros da corporación e os veciños e veciñas que nos venden da canle de YouTube. Pois neste punto, igual que no seguinte, o que se trae é unha aprobación do proxecto de obra refundido do proxecto básico e de execución de obras de mobilidade amable e recuperación do espazo público tramo final da Rúa Coruña, neste caso, e no seguinte punto de Victoriano Pérez Vidal. Un poquinho por facer na memoria cronolóxica, este é un proxecto que se trouxo no pleno de 25 de abril, a aprobación saiu a aprobación aprobado en pleno o proxecto, que, bueno, basicamente era o proxecto de humanización destas dúas rúas, e o 30 de maio se enviou toda a documentación á Deputación para unha convocatoria que é do Plan Ágora, que nos axuda a financiar a redacción destes proxectos. Isto que quede claro, que creo que en algún momento non se entendeu ben, isto non é o proxecto que se está aprobando, non é a execución da obra, senón a redacción do proxecto. No seu momento, cando encontremos o financiamento oportuno, porque son unhas cuantías considerables, pois se intentará executar. Pero, de momento, o que estamos aquí traendo a aprobación é a redacción do proxecto. Pois ben, unha vez presentada esta documentación, dende a Deputación, exactamente o 27 de xuño deste ano, pois nos emitiu un informe desfavorable, porque había un incumprimento de algúns parámetros das bases do plan Ágora, non? Pero son uns incumprimentos, pois, bueno, moi leves, que logo, se queredes, podemos parar e estudiar un poquinho cales son. E, bueno, pois, nos, unha vez que recepcionamos estes incumprimentos, procedemos á subsanación dos mesmos, fixemos unha resposta a este requerimento, que o temos a disposición de que non queira consultar. E agora necesitamos outra vez traer a pleno a aprobación deste refundido de proxecto para poder facer oficial esta resposta á Deputación e seguir co expediente de antes. Temos os informes favorables de Urbanismo e Secretaría e, bueno, esperemos que isto saia adiante. Quendas, Partido Popular. Bueno, o noso grupo e eu como portavoz me remito a ata do pleno de 25 de abril, donde se aprobou por parte dos grupos de Movemento Saceda, Partido Socialista e BNG, pois estes dous proxectos, non? Nos votamos en contra porque consideramos que vai ser perjudicial para o noso Concello e, por lo tanto, reiteramos a nosa posición ao respecto destas dous proxectos das rúas Coruña e Victoriano Pérez Vidal. Por lo tanto, aqueles que estean escoitando ou escoitan o pleno, este pleno, ou aqueles que lean no futuro a acta deste pleno, pois remitos a miña intervención do pleno de 25 de abril deste ano 2024. Partido Socialista. Bueno, pois vou facer unha analoxía co que acaba de decir Santi. Naquel pleno apoiamos a redacción destes proxectos, pois seguimos mantendo o apoio tanto a este proxecto como o seguinte.
Grupo Mixto, Benegán. Ben, analizada a documentación, vese que a Deputación ten bastante celo en revisar determinados expedientes en este momento, sobre todo de proxectos que non van ter continuidade, non? Nos entendemos polo que vemos que simplemente o que se fai é aclarar cuestións técnicas sobre o proxecto, non se modifica o proxecto, co cal vamos a estar a favor. Queredes utilizar a segunda quenda, Marcos? Sí, quería facer unha aclaración. Efectivamente, como dice o compañero Tano, é máis que nada pois, aspectos técnicos do proxecto, pero sí unha aclaración que, bueno, hai unha pequena modificación nos proxectos, porque algunha das modificacións técnicas pois sí que ten algún incremento no custe final do orzamento de contrata. Bueno, pois hai que incluir algunha señal a maior, algún volardo, para separar a beira rúa do que é o carril dos vehículos, e no caso do proxecto da Rúa Coruña ascende dun presuposto, dun orzamento inicial de 299.780 euros antes no proxecto original a neste proxecto a 302.266, o sea, ao final non chega nin a 3.000 euros de incremento, e no de Victoriano, pois máis ou menos o mesmo, de 314.185 a 317.203. Un pouco por poñer esa apreciación. Segunda quenda. Pois pasamos a votación da aprobación do proxecto de obra refundido proxecto básico de execución de obras de mobilidade amable e recuperación do espazo público, neste caso no tramo final da Rúa Coruña. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Sai adiante a aprobación deste proxecto. Votamos, se vos parece, o punto 5, expediente 798/2024, aprobación do proxecto de obra refundido, proxecto básico de execución de obras de mobilidade amable e recuperación do espacio público, e neste caso, o proxecto da Rúa Victoriano Pérez Vidal. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Sai adiante a aprobación deste proxecto. Chegamos ao final desta sesión extraordinaria. Espero que o bautizo fora a vos, Saúl. E nada máis, que teñades boa tarde e, sobre todo, un bo día festivo mañá, día da nosa terra, Día de Galicia.